Preocupación ante o aumento de casos de coronavirus rexistrado nas últimas semanas. A pesar das medidas adoptadas pola Xunta, Pontevedra conta hoxe con 361 positivos e a curva de contaxios non deixa de crecer. Miguel Anxo Fernández Lores é contundente e asegura que as medidas chegaron tarde. Nós non temos capacidade de incidencia nas decisións que se toman a nivel político e a nivel, en todo caso, tamén técnico, non? Que eu creo que non é certo que se estén tomando decisións en base ao que dicen os técnicos, se están tomando decisións en base ao que dicen os políticos por medo a tomar decisións drásticas que ao final pois empeoran a situación en vez de mellorala. Pero esa é unha visión personal miña e que nos está levando a unha situación pois chunga, absolutamente chunga. A evolución da pandemia nas vindeiras semanas marcará as pautas de cara ao Nadal. No Concello de Pontevedra aseguran que o goberno local non renuncia a celebrar actividades sempre e cando se manteñan todas as medidas anti-Covid. Que estemos todos tristes e metidos na casa e nesta situación, pois a verdad é que pois é un pouco deprimente, non? Por lo tanto, faremos algunha cousa dentro das posibilidades que nos dan as autoridades sanitarias, non? As que nos dan as autoridades sanitarias, e sempre con todas as medidas de seguridade. Eu estou convencido de que todo o que se fixo desde o Concello, todo o que se fixo con medidas estritas de seguridade, desde as actividades deportivas, actividades culturais ou as actividades de outro tipo, non?